que se fai mercado. Fíxose en Nadal o ano pasado, logo houbo outro en primavera, no mes de maio, e este é o segundo mercado de Nadal. Moitos máis, de feito hai casi prácticamente o doble que o ano pasado. Tamén é certo que o ano pasado pretendíamos deixar espacio libre para concertos, pero este ano decidimos apostar todo polo mercado e temos 26 postos. A maioría da xente dos arredores de Noia, hai xente do Son, de Muros, de Esteiro, pero este ano temos incluso un posto de Tui, que, bueno, coñeceu o Liceo a través do grupo de Calceta e decidiu a poñer un posto este ano. Hai bastantes postos de textil, hai algún de xoiería, velas de todas as formas e de todos os tamaños, encuadernación de libros, fotografía analóxica, penso que me está quedando. Temos un posto de Noia Limpa que no mesmo stand podes facer un papel encerado para envolver alimentos, bueno, de cara á economía sostible e á ecoloxía e facer todo de forma natural. Esperamos que con respecto ao ano pasado, tamén é certo que apréndese dos erros e temos moita máis visibilidade no edificio de cara fora, na terraza, publicitámoslo bastante a nivel de redes sociais e entonces esperamos que sí, que así como se doblaron os postos, se doble a cantidad de xente que ven.